A máquina automática de selado de latas metálicas de bola sólida de leite quente con control servo da máquina completa fai que o equipo funcione máis seguro, máis estable e máis intelixente. Máquina de tapa automática a proba de pó, operación estable, velocidade rápida. A roda de tapa pódese axustar cara arriba e abaixo, apta para latas de diferentes alturas, fácil de axustar.